Saúdos, benvidos. Chega unha nova edición do certame Jóvenes e Maiores que organiza a Fundación de Orzán en colaboración con la región. Hoxe temos aquí con nós o seu vicepresidente, Secundino Vidal. Benvido, Secundino. Moitas gracias. 8 edicións van xa. Parece que non pasou nada desde que nos sentamos por primeira vez a falar desta iniciativa, que sigue tendo o mesmo obxectivo, non? Xustamente. O tempo pasa moi rápido para todos e temos que aproveitalo. Entonces queremos que sigan moitas máis edicións, porque o que queremos é non olvidarnos da xente maior, non todo o contrario. Recordalas é que os nosos xóvenes tamén o fagan. A idea é promover un pouco ese intercambio interxeracional entre nenos, nenas e os avós. Xustamente, que eu creo que cada vez estamos máis apartados os netos dos avós, porque xa os avós non están tanto na casa como estaban antes. E entón, nós o que queremos é un pouco acercalos, é dicir, polo menos fomentar ese intercambio de culturas e de xeracións que é moi enriquecedor tanto pos xóvenes e moi enriquecedor tamén pos avós, é dicir, que os avós síntense moi felices cando un neto ou unha xente nova se acerca a ele e lle pregunta por a súa vivencia, por a súa historia, que ao final é historia, non nos podemos olvidar da historia. Hai un ano que nos sentábamos aquí, a edición do ano pasado foi a que máis participantes sumou. De cifras andamos ben. Sí, o ano pasado chegamos cerca de 2.000 participantes, 960, e este ano o que queremos é que esa participación aumente significativamente. E para iso o que pedimos é, pedimoslle moito aos profesores dos colexios, que ao final eles son os que realmente moven máis as conciencias dos nosos nenos. E tamén, aquí hoxe quero facer unha mención especial, incluso para as residencias, para colaborador, que as residencias fomenten cos residentes, cos nosos avós que conviven na residencia, que participen en esta iniciativa tamén. Hai un apartado concreto para maiores de 65 anos, onde poden facer os seus dibuxos, as súas redaccións, e que nos conten as súas vivencias, que nos conten un pouco a súa historia, que hai historias moi bonitas dos nosos maiores. Solamente nos fai falta unha cousa, escoitalas. A idea é que nenas e nenos se senten e fagan a súa redacción ou fagan un debuxo. É o mesmo as persoas maiores, os avós e avoas. Xustamente, eso é o fundamental deste tema, que se xunten e, por lo menos, que pensen un pouco cando fan estes traballos, quen é o avó, onde está o avó, e ao fin e ao cabo, egoístamente, como agora que xa estamos entrando personalmente en época de avós, enriquece moito que un neno che pregunte polas túas vivencias. E o neno tamén acórdase despois sempre desas historias. Eu acórdome lendo algunhas redaccións de anos anteriores que leéndoas realmente hai historias que che enchen os ollos de bágoas, porque son historias moi conmovedoras. E é moi bonito compartilas. Este certame ven de un acordo, dunha estreita relación que hai entre a Fundación de Orzán e a región, non? Esa suma permite que este concurso vaya adiante, pois, como decía ao principio eu, durante 8 edicións e todas as que veñan. Efectivamente, nós estamos moi agradecidos á región por esta participación e por este conxunto de suma de enerxías, porque senón non seríamos capaces de que tuvera tanta divulgación e que pudéramos chegar a tanta xente. O importante é chegar a xente e que a xente conozca a relación que ten esta convivencia que pretendemos entre xóvenes e maiores, que cada día, como digo, desgraciadamente está máis apastada. E máis, incluso moitas veces, as propias vivencias entre o neto e o avó fan reflexionar ao pai e a nai, que ao mellor son non os culpables, pero un pouco que os avós estén un pouco separados do núcleo familiar. Vamos a recordar cales son as funcións ou en que ámbito traballa a Fundación de Orzán. A Fundación de Orzán traballa no ámbito exclusivo casi o benestar das nosas persoas maiores.
Para chegar ao benestar, nós temos moitas facetas. Unha faceta é estancias na residencia, nós temos unha residencia en Barbadás, que está gestionada por DomusVi, entonces, donde ali, xente incluso que ten baixos recursos, pois nós acollémolas dentro das nosas posibilidades. Nós somos unha fundación benéfica, pero de financiación privada, é dicir, que non temos ningunha axuda pública, entonces hai que entender que os nosos recursos non son moi elevados, pero ainda así facemos cursos de formación para formar a xente para que cuiden os nosos maiores, facemos, incluso temos convenios de colaboración co CHOU, donde a xente maior sin recursos, cando ten unha operación e ten que volver á súa casa e está soa, pois necesita uns primeiros cuidados. Nós, si a esa xente que o necesita, si lle mandamos unha persoa a casa para que, por lo menos, lle diga como se toman os medicamentos, lle faga a compra, algo durante o período de convalecencia. Pois temos talleres de memoria, facemos por varios concellos de aquí de Ourense, ca xente maior, que tamén lle fan máis activa a vida para que non se volvan tan inertes en ese sentido. Un pouco é iso, a formación, é dicir, temos o tema formativo, divulgativo e o tema das estancias en residencias. A Fundación traballa nese ámbito dos maiores e dáse conta do necesario que é ese intercambio xeracional para manter as persoas maiores, para mantelas, pois eso, nun envellecemento activo. Justamente. A xente nova é a que ten que se dar conta de que a persona maior non hai que apastala, senón hai que intentar seguila integrando dentro das posibilidades, porque tamén depende moito despois da situación física de cada persoa, lóxicamente. Pero moitas veces as persoas maiores síntense tan soas que eu creo que moitas morren de soedad. E iso é, a mí, o que máis, as noticias que máis me impactan é cando dicían que se atopan falecida unha persoa maior soa na casa desde hai ao millor 15 días, un mes. É moi triste que nos olvidemos dos nosos maiores. E ese é un pouco que nós desde a Fundación queremos fomentar. Facemos unha chamada de atención con este concurso que está funcionando moi ben nos colexios, porque dos colexios chegan a maioría de traballos, non? E agora queremos que chegue tamén pois desde as residencias, que os propios maiores tamén se senten a recordar un pouco as súas historias. Justamente, é dicir, hasta estas últimas edicións, a fonte principal viñan por os colexios. Pode tamén calquer rapaz ou rapaza particularmente mandar os seus participativos, pero ao final, como dixen, os colexios son os que máis fomentan isto. Entonces, temos xa participantes, o ano pasado foron en torno a 25 colexios os que participaron, queremos que sigan aumentando a participación dos colexios de toda a provincia, porque o concurso é dirixido a toda a provincia, pero tamén queremos fomentar un pouco o da xente maior. Que eles mesmos se sexan activos, se sinten activos e que nos conten as súas historias, as súas vivencias, que tamén nos gusta moito que plasmen e que non se deixen morrer, como digo eu. A inscripción abre o 1 de outubro, ata cando? Ata o 31 de outubro pódense presentar os traballos, ten que dirixilos aquí a rexión, aquí no polígono, e as bases están na página web tanto da región como da Fundación. Efectivamente, aí están todas as bases, todas a donde teñen que enviar os traballos, na web tanto da Fundación de Orzán como da rexión, están todos os datos. Segundino, como todos os anos, un placer sentarnos a falar de iniciativas tan bonitas como estas. Moitas gracias por a vosa difusión, que ao final é a que realmente nos leva a que a xente conozca o que se fai un pouco. Moitas gracias. A todos vostedes, xa saben, na página web de la región e de a Fundación de Orzán poden atopar os detalles deste certame. Moitas grazas por estar aí un día máis.